pola vosa asistenza e benvidos a esta rolda de prensa dos acordos que tomamos esta mañán na celebración da Xunta de Goberno no Pazo Provincial. Vamos a dar comezo co capítulo de colaboración con entidades da nosa provincia. En primeiro lugar, en materia de deportes, aprobamos unha axuda por importe de 19.000 euros para a Sociedade Deportiva Nogueira de Ramuín, destinada aos gastos da tempada 2017-2018. Trátase dunha entidade deportiva sen ánimo de lucro que, a través do deporte, en concreto do fútbol, promociona o seu concello tanto no ámbito provincial como no ámbito autonómico, con equipos en diferentes categorías. Continuamos na materia deportiva e que cabe destacar que na xuntanza de hoxe aprobamos dúas achegas a favor da UDO, da Unión Deportiva Ourense. Unha delas para a tempada 2016-2017 por un importe de 18.000 euros e outra delas de 25.000 euros para a tempada 2017-2018. Un clube que naceu coa intención de honrar a memoria do Clube Deportivo Ourense e de intentar devolver á cidade de Ourense un club na que se integren todos os que formaron parte do xa citado clube e que sempre levou con honra e con moito orgullo o nome desta cidade e o nome desta provincia de Ourense. Tamén é un clube que destaca por a súa aposta firme por o fútbol femenino e aquí vai a nosa achega para que poidan seguir loitando en postos de categoría. E, por último, neste apartado de colaboración con entidades da nosa provincia, cabe destacar que en materia de servicios sociais vimos de aprobar unha axuda de 25.000 euros a favor da Fundación para a Protección de Discapacitados Psíquicos na comarca de Verín para colaborar nos gastos de funcionamento da entidade correspondentes a este ano 2018 derivados das todas as actividades que ofrecen no seu centro ocupacional ao longo de todo o ano e coas 15 persoas con discapacidade psíquica que veñen atendendo a diario. Por outra banda, no apartado de cooperación cos concellos da nosa provincia, aprobamos unha axuda de 18.000 euros para o Concello da Merca destinada á mellora de infraestructuras deportivas en Zarracós. Trátase dunha pista polideportiva para a práctica de tenis, baloncesto e fútbol sala e para uso e disfrute de todas as veciñas e de todos os veciños deste municipio. Neste mesmo senso deportivo aprobamos unha axuda para o Concello de Monterrei por un importe de 44.999 euros destinado ao arranxo de infraestructuras deportivas. A través destas actuacións levaránse a cabo melloras no municipio de Alvarellos, tanto no estadio de fútbol como na piscina municipal. Outra das axudas aprobadas esta mañán é a favor da entidade local Menor de Verán por un importe de 14.800 euros para facer unha pasarela peonil no balneario Bello. A través desta actuación mellorarase o acceso ao Bello balneario e favorecerá a conexión entre ambos balnearios, o Bello e o Novo. Tamén se fai necesario a adquisición durante 30 días de un xerador para facer os estudos necesarios para determinar as obras de conservación e mellora e tamén así executar no novo balneario de Verán para a súa posta en funcionamento canto antes. Para o Concello de Cartelle destacamos hoxe unha achega de casi 12.000 euros para a sinalización na rede viaria municipal para a mellora da conducción dos usuarios da zona e para facilitar tamén a ubicación dos espazos deste municipio. Continuamos neste caso con unha axuda a favor do Concello de Melón por un importe de 8.115 euros destinada á mellora do saneamento e canalización de regadío en Quins. Por outra banda, continuando no capítulo de cooperación cos concellos, aprobamos dúas axudas para o Concello de Muíños, unha delas por un importe de 60.617 euros para ampliación, reforma e equipamento da residencia Virxe da Clamadoira. Así,
Trátase dun suministro de equipamento destinado á ampliación e reforma desta residencia, dado que resulta imprescindible para a súa posta en funcionamento e tamén para a súa apertura ao público. A outra axuda para o Concello de Muíños ascende a un pouco máis de 18.000 euros. Está destinada para o CEIP Valle Inclán na localidade de Mugueimes. En concreto, que se pretende mellorar as instalacións do colexio necesarias para poder desenvolver as actividades no propio ximnasio do centro de ensinanza. Por outra banda, temos a aprobación da subvención a favor do Concello da Peroxa por un importe de 40.000 euros para a rehabilitación de 3 vivendas do Concello para colectivos desfavorecidos. Un tema de emerxencia social onde a Deputación fai unha achega de 40.000 euros para un proxecto que ascende a máis de 140.000. Outra das axudas aprobadas nesta xuntanza de hoxe a mañán é para o Concello de Padrenda por un importe de 30.000 euros destinados a desenvolver diversas actuacións medioambientais en diferentes localizacións deste municipio. Por outra banda, outros dos concellos beneficiarios no día de hoxe é o Concello de Punxín, con unha achega de 8.203 euros para a mellora de saneamento en Viñao. O obxectivo principal é dotar dun novo tramo de saneamento complementario o xa existente para favorecer as condicións de salubridade de todos os veciños. Para o Concello de Xunqueira da Ambía, hoxe destacamos unha achega de 18.000 euros para a sustitución da depuradora existente no lugar de Pousa por unha de menor tamaño, e tamén temos a aprobación dunha subvención a favor do Concello de Oimbra por un importe de 80.000 euros para a adquisición de terreo para viviendas de promoción pública, dado que este Concello, o Concello de Oimbra, atópase inmerso no proxecto de elaboración do Plan Especial para a construcción deste tipo de vivendas, co obxectivo de asentar e atraer población no núcleo rural. A última achega, aprobada no día de hoxe na Xunta de Goberno, vai para o Concello de Cortegada, por un importe de 30.000 euros para a programación tanto cultural como deportiva, entre as que se atopa, por exemplo, o programa de dinamización cultural infantil, unha actividade que pretende ofrecer espazos de ocio e entretenimento aos cativos durante os períodos vacacionais, fomentando así a conciliación da vida familiar e laboral. Por outra banda, outra das actividades enmarcada en esta programación é a Feira de Artesanía e do Porco Celta, que acadou xa a súa 9ª edición e que comezou a desenvolverse por primeira vez no ano 2010 e que está a consolidarse como un evento dedicado á cultura e gastronomía galega. Ata aquí, todos os asuntos que tratamos no día de hoxe na Xunta de Goberno, un total de 470.281 euros en colaboración e cooperación con moitos dos concellos da nosa provincia que precisan a nosa axuda, e a Deputación Provincial aí está o carón deles. Estou ao seu dispor. Si queren facer algunha pregunta ou teñen algunha dúbida, e se non, darlles gracias pola súa asistencia. Moitas grazas.